O vindeiro venres terá lugar o Black Friday, unha data na que as grandes compañías e os comercios realizan descontos importantes nos seus produtos, unha promoción a que non se sumarán os comerciantes de Vilagarcía e Cambados. Dende Zona Berta e Zona Centro non realizarán ningunha campaña ao considerar que non é beneficioso para os establecementos. Moitos establecementos reservan artículos para Nadal, para regalos, e agora nun solo día faz un desconto e o día seguinte a teu propio cliente, que é un cliente de toda a vida, non lle faz eses descontos. Creemos que non é unha campaña que nos aporte. En principio estamos facendo unha campaña, non é moi agresiva, pero unha campaña que o que quere sumar é entrar no Black Friday, mandamos unha cartelería, mandamos un pouco de publicidade ou o que sea, non? Ambas asociacións consideran que esta promoción beneficia as grandes empresas e é prexudicial para os pequenos comercios. A maneira de traballar deles é diferente a nosa. Nós non temos un estocaje tan grande como para poñer produtos especialmente para ese día. Nós simplemente temos os produtos que temos. Eu penso que para o comercio non é bo isto do Black Friday, porque nos descontrola un poquinho o que é a Navidad, a campaña de Navidad, a campaña despois de Navidad, rebaixas. Eu creo que non é bo. Aínda que non farán campañas, si hai comercios destas asociacións que se sumarán ao Black Friday e contará co apoio das súas asociacións. Entre os negocios destacan os de electrodomésticos e roupa. Eu entendo que pode haber un poquinho de todo, desde electrodomésticos, o que é relacionado tamén cos móviles, o que é textil, vai depender máis ben de cada comercio, non? Hai un pouco de todo, realmente, porque hai incluso tendas de electrodomésticos, tendas de roupa, calzado, textil, pero digamos que como asociación nós non facemos esa campaña publicitaria tan importante como pode ser a campaña de rebaixas, que sí que creemos que é a significativa para nós. Segundo estiman dende ambas asociacións, preto dun 20% dos negocios se sumarán ao Black Friday con grandes descontos.